tal? Moi boa noite, un saúdo. Hoxe, martes 5, estamos de novo comparecendo diante das cámaras da televisión local para traervos a información local. Somos Radio Televisión Eume e comezamos falando de mañá, porque mañá temos pleno, sesión plenaria de máis de carácter ordinario. Segunda semana consecutiva con actividade no Salón de Plenos e que tras a sesión extraordinaria do pasado xoves, mañá temos a habitual convocatoria ordinaria deste mes de maio. A cita que arrincará ás 9:30 vai incluir a aprobación das actas das convocatorias que tiveron lugar en febreiro e marzo, ademais dos decretos promulgados nestes 3 últimos meses, un deles o que corresponde á aprobación da liquidación do orzamento de 2025. A SEMADE tamén se someterá á aprobación inicial a modificación da ordenanza fiscal reguladora da Escola Infantil da Barosa e someterase a votación o levantamento de reparo suspensivo, a aprobación de sendas subvencións nominativas para respaldar o traballo e actividade das asociacións Seara e Coempo. A isto hai que sumar tamén que se vai presentar para a súa aprobación o acordo de colaboración entre o Concello das Pontes e a Agrupación de Protección Civil para financiar as súas actividades. Por suposto, tamén haberá unha parte de control, o equipo de goberno da mando apartado de rogos e preguntas, co que, como é habitual, se pechará a convocatoria. Damos conta agora da marcha das obras do Pabillón da Madalena, unhas obras que xa supuxeron ter que trasladarse a algún clube local, a algún intre, para a competición. Van a boa marcha, así que en breve retomarase a actividade en mellores condicións. As obras de rehabilitación enerxética do Polideportivo da Madalena seguen adiante segundo a planificación prevista. A actuación na que se están a investir 149.911 euros procedentes da Consellería de Presidencia e o propio Concello ten como obxectivo a mellora integral destas instalacións con máis de 3 décadas ás súas costas. O proxecto permitirá modernizar o pabillón, mellorar o confort interior e reducir o consumo enerxético, xa que se están a renovar as fachadas do volume principal moi deterioradas e con humidades, manchas e sen ningún tipo de illamento térmico. A SEMADE tamén se vai rehabilitar a envolvente, damando un novo sistema de illamento polo exterior e a sustitución da chapa existente na parte superior para evitar filtracións. Reporánse os canalóns e baixantes e modernizaránse a iluminación interior cun sistema tipo LED con control de acendido e de intensidade. Finalmente, sustituiránse os acumuladores eléctricos por equipos aerotérmicos para a produción de auga quente, o que dará lugar a unhas instalacións máis sostibles, con menor consumo eléctrico e máis eficientes e respetuosas co medio ambiente. Seguimos dando conta tamén de diferentes adxudicacións e volvemos a falar da zona rural, coas adxudicacións das últimas obras. O Concello das Pontes vende a xudicar os traballos de reparación da capa de rodaxe nas zonas do Rego, Couce e o Castro no de Beso e San Pedro de Eume e San Xoán do Seixo. A actuación da que se vai facer cargo Canarca Construcciones suporá un desembolso de 36.130 euros e afectará 3 tramos de viais de titularidade municipal nos que se busca mellorar a capa de rodadura e que deste xeito os usuarios conten cunha maior seguridade á hora de circular por estas zonas. En total actuarase en algo máis de 3.300 metros, sendo o tramo do Rego no de Beso o que vai contar cunha maior superficie reparada con case quilómetro e medio. No Couce, as obras afectarán un tramo dun quilómetro e no Castro actuarase en algo máis de 840 metros. Con respecto ás obras que terán unha duración de 2 meses, limparánse as cunetas para unha correcta drenaxe do firme, repararánse as fochancas e aplicarase unha nova capa de rodadura con 3 centímetros de aglomerado bituminoso en quente. Finalmente, colocarase a sinalización horizontal e vertical necesarias. A iniciativa Danza 3 tamén vai chegar ás Pontes. Este ano seremos parte dese programa. As Pontes vai formar parte este ano do programa Danza 3, impulsado pola Consellería de Cultura para promover a música e o baile tradicional galego, declarado ben de interese cultural o pasado mes de decembro. Esta iniciativa, que vende poñer en marcha a súa edición número 14, pasará por un total de 18 municipios das 4 provincias galegas, da man de 3 agrupacións de música e baile tradicional de gran renome, como son Cantigas e Agarimos, o Fiadeiro de Vigo e Xacarandaina da Coruña. Esta última será que recale en terras pontesas nos vindeiros meses, aínda que a data está por confirmar, xa que tamén está previsto que esta formación pase por Padrón, Burela, Ouza Cesuras, Vila de Cruces e Cangas, damando o seu repertorio de pezas de danza galega recollidas en diferentes lugares e que van interpretar os seus músicos e bailadores. O Grupo Nimbos continúa a presentar, a proxectar o seu primeiro traballo de estudo, aunque detrás leva xa unha longa traxectoria. Esperamos que isto sexa ben acollido para leválos a un festival de referencia, o de Ortigueira. Son candidatos ao escenario de Runas.
Xa está aberto o prazo para respaldar cos nosos votos as ponteses nimbos e que se fagan coa victoria nunha nova edición do concurso Runas, impulsado dende a organización do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira para dar a coñecer novas bandas de folk celta. Antía Cabeiro, Álvaro García, Diego Barros, Aleo Rubio e Mario Arranz xogaránse con outras 9 bandas de Galicia, Cantabria e Portugal a acceder á final deste certame e a que pasarán os 3 grupos máis votados polo público e o xurado. Dende o pasado luns, o público xa pode emitir os seus votos accedendo á web do festival ata o día 19 ás 2 da tarde, e onde tamén se poden escoitar as 10 propostas candidatas. O voto popular sumarase a valoración dun xurado formado por especialistas en música tradicional, crítica musical, comunicación cultural e representantes do Departamento de Cultura do Concello de Ortigueira. Os 3 grupos finalistas participarán nun concerto o 9 de xullo e tamén recibirán un premio de 2.000 euros cada un. Asemade, o grupo vencedor regresará ao festival no 2027 para actuar no escenario principal e contará cun lugar tamén no cartel das Xornadas Medievais de Cortegana, en Huelva, e que se celebran no mes de agosto. Este verán toca nova viaxe a Les Neván, a localidade de Bretoa, coa que estamos irmandados, un ano veñen eles, outro imos nós. Quen queire ir este ano, hai unha reunión o vindeiro venres para ultimar xa os detalles, porque se van a final de xullo, principio de agosto, xusto despois das festas. Conta atrás xa para a viaxe a Les Neven deste ano. Un verán máis tocan as visitas familiares. A familia entre a localidade de Bretoa e a nosa é un firme e mantén os seus vencellos coas xuntanzas anuais que se alternan en as pontes en Les Neven. Así as cousas para este venres convocouse unha reunión informativa para todas as persoas interesadas en tomar parte da viaxe deste ano. O desplazamento vaise desenvolver entre o 27 de xullo e o 5 de agosto. A saída o día 27 farase a mañá para pernoctar en Burdeos e chegar no serán do día 28 a destino. Ali estarase convivindo neste caso ata mañá do día 4, cando se sae para pernoctar en Irún e chegar ás Pontes o día 5. Todos estes datos xunto cun adianto do programa no que xa podemos garantir que se irá a visitar neste caso Roscoff e a Illa de Bats, coñecerémolos nesta xuntanza convocada para o venres. Será e todos serán na Casa do Peso e ali poderase consultar calquera dúbida en col desta viaxe de intercambio, coa que se devolve a visita da delegación gala do verán pasado. De momento, polas prescripcións realizadas, semella confirmarse a tendencia dos últimos anos de que a xente nova volve ser protagonista desta iniciativa, con importante número de mozos e mozas entre os participantes xa confirmados. Anunciamos tamén senllas charlas de interese, aunque son en Ribadeume, son nas Campeiras, son para quen este interesado nos temas que ali se van a abordar. As asociacións de veciños das Campeiras e Ribadeume van a acoller na tarde de mañá dúas interesantísimas charlas coa saúde como eixo central. A primeira delas, que conta coa organización de Eurome, está dirixida ao autocuidado de persoas que teñen unha persoa con dano cerebral adquirido no seu fogar e desenvolverase entre as 5 e as 7:30 da tarde no local social da Rúa Cobelos. Entre os contidos abordaránse dende o que o dano cerebral adquirido ata as súas causas, as consecuencias que poden xerar como dependencia e incapacidade e tamén os recursos que existen actualmente, como as asociacións ou os servizos sociais comunitarios e que son de gran axuda para as persoas cuidadoras. A semana tamén se darán unhas pautas e ferramentas para que precisamente o ter que cuidar dunha persoa dependente non reflicta na saúde da persoa cuidadora. Xa en Ribadeume contarase coa presenza de varios dos membros da Asociación Alcer da Coruña para a loita contra as enfermidades de Ril e que por unha banda ofrecerán consellos do máis útiles para levar unha vida saudable e por outra darán a coñecer o importante de facerse doador de órganos para salvar outras vidas. Tamén Eurome vai ser encargada de organizar esta segunda sesión de mañá, dende as 5:30 da tarde, neste caso no local social da Asociación das Painceiras. Menina é un monólogo duro, pero un monólogo necesario, un monólogo que fala do bullying. Terémolo tamén na nosa vila. Con motivo do Día Mundial contra o Acoso Escolar e que se conmemora cada 2 de maio, a Consellería de Educación vai organizar este xoves unha sesión de teatro para escolares. Como protagonista a función de Proxecto Cultura Menina, soy unha puta, obra de Velázquez, un espectáculo que conta con 2 nominacións aos prestixiosos Premios Max de Teatro e no que se abordan temas como a gordofobia, os cánones de beleza que impón a sociedade e a evolución das novas xeracións nun mundo no que se non cumpres cos dictámenes da maioría é obxecto de acoso e discriminación. Este monólogo tráxico e cómico, dirixido por Pedro Luis López Bellot, chega ao escenario do Alobi con Nuki Fernández como protagonista, que comeza a obra sendo unha nena pequena a que os seus compañeiros da escola chamaban foca ou balea porque eran cousas de nenos no
tudo xa foi agordado o grupo e durante unha excursión ao Museo do Prado quedase co calificativo de menina e de obra de arte, capaz de comerse o mundo e engordar o seu ego. É que este texto reivindica a identidade propia de cada un por riba dos cánones físicos e a diversidade dos corpos e dos seres humanos como auténtica beleza e riqueza da sociedade e afondan nesas incumpribles normativas estéticas para a maioría. A semana pretende ser un toque de atención para o público, xa que calquera que este no patio de butacas pode identificarse coa protagonista e co ambiente que a rodea, e que todos somos obxecto de opinión polas nosas ideas, acorda a nosa pel, o noso peso ou a nosa cultura. Menina, soy unha puta obra de Velázquez contará cunha única función na nosa vila este xoves, como dicíamos, ás 12 do mediodía. E quedámonos unha cita aínda do Cineforum nesta xornada, nesta semana, concretamente o xoves, cando teremos a última entrega dese novo programa de cine e debate aquí nas Pontes. O Cineforum da Biblioteca Rivera Rouco pecha este xoves a súa última edición. Así tocará despedir un programa que neste ano tivo como temática os filmes de misterio e intriga baseados en grandes obras literarias do thriller. Tras desfrutar del Guardián Invisible, La chica del tren e La biblioteca de los libros rechazados, nesta última proxección contaremos coa adaptación á gran pantalla de La niebla e la doncella, un dos casos da saga do inspector Bevilacqua e a xente Chamorro, e que arrincaba hai case 3 décadas. La niebla e la doncella é o terceiro dos libros dun total de 12 ideados polo escritor Lorenzo Silva e que ten como escenario as Illas Canarias e a reapertura dun caso de asasinatos sen resolver. Centralcos de Brezo 12. Adelante para Brezo 12. Centralcos, se ha localizado el cadáver que estábamos buscando. Se encuentra en la zona de las Mimbreras, junto a un riachuelo de difícil acceso. Active usted el protocolo judicial. El caso lleva en la vía muerta más de 3 años. Sigue sin haber un culpable, ¿no? Hay uno, pero fue absuelto del crimen. Vamos a mirar donde los compañeros no miraron. ¿Por qué grabasteis el vídeo? ¿Has pensado que igual encontrar al asesino no es lo mejor que podemos hacer por ella? Para cortarle el cuello a alguien hay que acercarse mucho. Quim Gutiérrez, Aura Garrido e Verónica Chegui protagonizan esta historia dirixida por Andrés Copel e que se proxecta o xoves ás 8:30 na Casa do Peso, como sempre con entrada libre e cun interesante coloquio ao seu remate onde todo aquel que así o desexe poderá aportar as súas ideas e opinións tanto sobre o filme como sobre o libro no que está baseado. Foi todo por hoxe. Moitas grazas pola atención prestada unha noite máis. Convidarvos a volver mañá. Estaremos aquí puntuais, como sempre, coa información local. Será unha xornada de mércores, será día 6, e traeremosxe toda a actualidade de As Pontes na televisión pública de As Pontes. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.